Liño de Conso, saudar a alcaldesa, acompañan a directora territorial, que o alcalde e o arquitecto, con motivo da visita dunha rehabilitación de vivendas para o nivel social aquí no núcleo de Sabuguido. Dentro da política da Xunta está o apoio claro pola vivenda. Atopamos a construcción de vivenda nova, sobre todo nas grandes urbes, pero non deixamos de lado o noso rural. É unha aposta clara, son líneas de axudas, neste caso, a línea de axuda destinada aos concellos de menos de 30.000 habitantes, con unha axuda data 50.000 euros que vai subir a 65.000 e cubre un 95% do que é a rehabilitación de vivendas destinadas ao alugueiro social, que é unha fórmula tamén para prestar apoio no noso rural, sobre todo que darlle cobillo a aquela xente que en algúns casos ven a traballar e ter unha solución habitacional importante para fixar xente no territorio. Está aberta a línea de axuda deste ano e tamén quero destacar que hai outra línea de axudas aberta para concellos de menos de 5.000 habitantes destinadas a particulares que queiran rehabilitar a súa vivenda con ato máximo de 30.000 euros e cubre o 75% do investimento. Son un conxunto de actuacións que, como ben acabo de comentar, son diferentes líneas de actuación e unha clara aposta da Xunta de Galicia por a vivenda e por dar solución ás limitacións e dificultades para o alugueiro tamén como para a compra. Bueno, pois moi bo día, gracias a todos por vir hasta Sabuguido, agradecerlle ao delegado e a Pilar que nos acompañen neste día dándolle visibilidade ao que realmente os concellos pequenos hoxe en día necesitamos, que é vivenda, para poder asentar poboación. Sen vivenda non podemos asentar poboación. Así que é un meu agradecemento enorme por o esforzo que fai a Xunta de Galicia nos núcleos pequenos e, sobre todo, dicir que tamén é importante non só na capitalidade como en Vilariño, que xa rehabilitamos con esta orden de axudas vivendas, sino tamén darlle vida ao resto do rural e ao resto dos núcleos que temos no noso concello. Moitas gracias.